Se estades a escoitar ou ler esta carta é que aínda estamos vivos. Somos o Tempo da Aldea, Sociedade Cooperativa Galega, de Rebordechán, Crecente. Unha aldea de tantas, nin máis nin menos importante que calquera das 1.600 abandonadas en Galicia, ou das preto de 2.000 que están a piques de desaparecer. Dirixímonos a dona Carmela Silva, presidenta da Deputación de Pontevedra, don César Mosquera, vicepresidente, e dona Eva Villaverde, xefa do Departamento de Medio Rural, para darlles as gracias por ternos aberto a porta en novembro do ano pasado, para pedirlles que nos respondan aos correos enviados nos últimos meses. Seguimos a ser aquel proxecto tan ben traballado, aquela idea que compría espallar polo rural galego. Os veciños de Rebordechán compartimos un sentimento de tristura cando lembramos ou cando nos falan dunha aldea chea de vida, coas casas cheas de xente, cos campos cheos de froitos, cos lumes dentro e non ao redor dos nosos fogares. Hoxe, cando morre unha persoa, son demasiadas as ocasións nas que trae consigo o peche do seu fogar e a miúdo o do lugar no que vivía. No despacho do deputado Javier Dios, contámoslles ilusionados a historia da cooperativa, a dun grupo duns 80 veciños convencidos de que o seu futuro está aquí. Da man da comunidade de Montes, pensamos un proxecto que loita por poñer en valor os recursos da aldea e do monte. Imaginamos un lugar na parte alta de Rebordechán ocupado por un rabaño de cabras, unha horta, un campamento e un restaurante. Un espazo no que desenvolver actividades etnográficas e culturais que invite a crear e percorrer rutas cargadas da nosa historia, a recuperar casas baleiras, a traballar terras que sempre serán fértiles. O Tempo da Aldea quere crear 18 postos de traballo directo, ofrece unha solución privada a un problema político e público. Non pretendemos patentar a nosa identidade, é o tempo de Rebordechán e o de calquera aldea que decida imitarnos. A unha cooperativa con 80 socios e un proxecto de case 10 anos de maduración, nunha aldea con décadas de experiencia coidando do seu patrimonio e da súa cultura, só lle falta un grupo de políticos que cumpra coa súa responsabilidade. Ata o día de hoxe nos fixemos todo o que estaba na nosa man. Traballamos pola mellora de accesos e infraestruturas, recuperamos festas tradicionais e creamos outras novas e desenvolvemos unha iniciativa que representa unha oportunidade para o futuro das aldeas galegas. Nese tempo, vostedes pelexaban na xunta polo rural e pola volta da xente nova ao campo. Hai un ano entraron na Deputación de Pontevedra deixando a porta aberta ás propostas dos cidadáns. Dixo entón Carmela Silva, e coincidimos, que só un político imbécil e escuro non recoñece que os mellores proxectos e as mellores ideas saen sempre da sociedade. Repetímoslles que necesitamos 200.000 euros que son básicos para o noso camiñar. Agora tócalles decidir se entre os máis de 150 millóns de euros de orzamento atopan algo de tempo e cartos para o futuro do rural galego. Coa súa compañía ou non, seguiremos adiante ata onde o camiño nos leve, tendo a certeza de traballar nun proxecto viable, coherente e en sintonía co territorio e a sociedade galegas.